Ben, o meu nome é Carmen Alvarez e son a delegada de Santiago de Mans Unidas. A pregunta era que supoñía... A túa opinión sobre este paso, sobre este camiño, unha valoración. A valoración por parte de xente é de moito entusiasmo e de moito interés. Todo o mundo se implicou moitísimo, todo o mundo tratando de visibilizálo con entusiasmo e con moito cariño. Vamos a ver agora os políticos como responden. Eso xa é outro cantar.